Ola, son Xael e vos vou ler un fragmento de César Mallorquín titulado As lágrimas de Xiba. Algunhas veces, despois de cear, daba longos paseos pola praia. O mar de noite é diferente, máis misterioso ca de día. Baixo a luz da lúa semellaba, fosforescente, como se as negras augas estivesen salpicadas de fogos fatuos. Durante a noite, a praia estaba solitaria, salvo pola ocasional presenza de algún que outro pescador de marea baixa. Pero a min gustábame esa soidade. Ao lonxe podía verse o escincelo intermitente dun faro e ás veces distinguíase no horizonte as luces dalgún barco. As estrelas eran un dosel de puntiños de luz que perduaban sobre un océano. E hasta aquí este fragmento de César Mallorquín, que espero que vos gustase. Hasta a próxima. Chao.